Mira, hai industrias aquí no Porto que non teñen por que estar aquí, joder. Teñen que ir para polígonos polígonos industriales. Nós o que vamos é pelear para que se sanee as rías efectivas e que se mellore a calidade dos bancos marisqueiros e pesca. En eso estou de acordo. Hai moitas cuestións na depuración que a separación de fecais e tal é cuestión dos concellos. Está nos colectores generales, non está nas ramificacións, porque desde hai uns cuantos anos para cá, algúns ayuntamentos teñen moi adiantado o tema da separación de fecales de pluviales. Todas as depuradoras que hai están para o doble da población de cada concello. Todas, sin excepción. Sin excepción. Incluída a de Vigo Nova, que está para 800.000 habitantes, vale? A de Moaña está para 38.000, agora ten 19.000 e pico, a de Cangas está para 40 e tantos mil, a de Vilaboa está para, me parece que son 8.000, ten unha parte de Vilaboa, ten outra que bombea a Sotomayor, a de Rondela pasa igual, a de Bayona pasan todas teñen capacidade para o doble da población. Eu iba a sacar unha foto ainda despois de dicir cando dixeron que empezaba a funcionar a depuradora de Vigo, o seu emisario, a ver onde está.